O futuro polígono de Ribeira avanza coa aprobación do proxecto de urbanización. Aínda así, os empresarios piden máis axilidade na tramitación. Que tal? Moi boa noite. De seguido lles ampliamos esta información. Antes, titulares. O 1 de agosto reabrirá o punto de información turística que a Deputación de Pontevedra tiña no Mosteiro da Armenteira. A medida será posible grazas a un convenio coa Arquidiocese de Santiago de Compostela. O Programa Integrado de Emprego de Amicos superou as expectativas iniciais. Nesta cuarta edición accederon a un emprego máis do 60% das participantes. A Bienal de Arte de Pontevedra xa ten imaxe renovada. Hoxe presentouse o logo que acompañará as vindeiras edicións deste importante evento cultural. A de 2025 será a 32ª. A Escola de Verán de Ribadumia estrea os talleres de robótica da Mancomunidade do Salnés. Despois celebrarase nos concellos de Meis, Meaño e a Illa de Arousa. Estamos nas novas do día. Comezamos. Novo roubo na igrexa parroquial de Cures, en Boiro. Desta volta, os amigos do Alleo fixéronse cun botín composto por un cáliz e 5 coroas correspondentes a outras tantas imaxes das virxes que se veneran no templo. Trátase do segundo roubo que se produce na igrexa en menos de 6 meses. O outro tiña lugar a finais de febreiro. Daquela, os ladróns fixéranse con 6 cadeas de ouro e unha medalla que adornaban as virxes das Dolores, a do Carme e Santa Rita. Despois de reventar a porta lateral do templo. Un modus operandi moi semellante ao empregado nesta ocasión tamén para acceder ao interior da igrexa. Novo paso adiante no polígono de Ribeira. O Pleno deu o visto bo ao proxecto de urbanización do novo parque que conta tamén co informe favorable de patrimonio. O obxectivo do Concello agora é conseguir financiamento doutras administracións para executar as obras. A Corporación Ribeirense aprobou o proxecto de urbanización do futuro polígono, dando así por concluído o expediente urbanístico. O texto refundido incorpora as correccións formuladas pola Deputación da Coruña en relación ao peralte de algunhas glorietas que non cumprían cos parámetros. Ademais do visto bo da Administración Provincial, conta tamén co informe favorable de patrimonio, que procedeu á aprobación do proxecto de prospección arqueolóxica coas directrices a seguir polas construtoras á hora de executar as obras. Daríamos por aprobado o proxecto de prospección arqueolóxica, onde vai haber unha serie de directrices á hora de construir o polígono industrial de Ribeira, nos que se van a ter que deter as construtoras, non, para salvagardar o patrimonio que hai na zona. E, por tanto, con este paso daríase por concluído o expediente urbanístico dese polígono industrial. Quedaría simplemente temas patrimoniais como unhas alegacións ante o xurado de expropiacións de Galiza que nos duplica o coste do terreo ante unhas parcelas que alegaron. Por parte, nós temos como Concello uns informes técnicos que non sosteñen ese incremento de prezo porque se estudou con outras parcelas que hai na contorna e duplícase o valor dese prezo e, por tanto, como Goberno Municipal imos salvagardar os fondos públicos e garantir que se invisten da mellor maneira posible, non? En paralelo á resolución destas alegacións, o Concello segue a traballar na busca de apoio económico doutras administracións, posto que se trata dun proxecto moi custoso, difícil de asumir únicamente con cargo ás arcas municipais. Sabemos que unha administración únicamente non é posible que faga ese polígono industrial, non? Por iso, unha vez máis, lle solicitamos á Xunta de Galicia a que colabore co Concello de Ribeira en financiar ese polígono industrial, basicamente porque as competencias en materia industrial son exclusivas da Xunta e, por tanto, necesitamos que a Xunta de Galiza se implique con Ribeira, que non deixe tirados os empresarios de Ribeira e que poña cartos en riba da mesa para poder materializar ese polígono industrial, non? Ademais, temos que informar que o Concello de Ribeira ten unha débeda importante de uns 13 millóns de euros e, por tanto, iso tamén é unha lousa que nos impide investir moitos máis cartos dos que nos gustaría a hora de materializar ese polígono industrial, non?
Precisamente os empresarios de Ribeira mantiñan esta mañá unha xuntanza para analizar o estado actual da tramitación do polígono. Urxen que se axilicen os prazos dun proxecto vital para Ribeira que leva máis de 3 décadas co chan industrial esgotado. A aprobación do proxecto de urbanización, a busca de financiamento para a construción do polígono e a compra de varias parcelas que se atopan no termo municipal da Pobra foron algúns dos temas tratados na reunión da Asociación de Empresarios que insta ao Goberno a axilizar os trámites para poder contar canto antes con terreos para ampliación das empresas. Neste punto, dende a oposición amósanse moi críticos coa xestión desenvolvida polo actual Goberno, o que acusan de descargar responsabilidades sobre a Xunta en lugar de asumir o compromiso de desenvolver un proxecto de competencia municipal. Agora vexo certo nerviosismo no grupo de goberno á hora de querer botar balóns fora e cargar un pouco a responsabilidade na Xunta de Galicia. Efectivamente, a Xunta de Galicia é competente no tema de materia industrial, pero neste caso temos que recordar que sempre estivemos a falar de un polígono de competencia municipal. Eu lle pido ao goberno que non bote balóns fora, eu lle pido ao goberno ese compromiso e que non mintan porque onte mismamente o alcalde se atrevía a decir que o anterior goberno había perdido unha subvención de repotenciación. Eso non é certo. O anterior goberno non puido acceder a esa subvención de repotenciación porque todavía non estaba realizado que era esa modificación do plan xeral. Polo tanto, eu sí que teño que decir que eles sí perderon cartos nesa subvención de repotenciación. Neste sentido, a voceira do PP lamenta que o Concello tan só solicitará 600.000 euros puidendo ter conseguido 1 millón, tal e como establecían as bases desta convocatoria. Hai que recoñecer que esta convocatoria da Xunta de Galicia efectivamente era limitada, pero sobraron fondos e, polo tanto, son fondos que podían estar no Concello de Ribeira e quedaron sin utilizar. Polo tanto, o Concello de Ribeira non está facendo os deberes como debería. Creo que hai que ir a máximos, creo que hai que ser ambiciosos e máis nun proxecto de tanta importancia como é o polígono industrial e non tratar de botar balóns fora. Non, eu creo que esos son os temas nos que nos temos que centrar. O polígono industrial é un tema que precisa de xente traballando todos os días para él. Ende logo que non se pode consentir tampouco é que xente que ten esas parcelas na Pobra do Caramiñal e coas que hai que chegar a un trato e un acordo, se vexan deixadas a parte por parte do goberno municipal. Cando eles falan de inacción, eu falo de que levan meses e meses sin ser capaces de contactar coas persoas propietarias desas parcelas para poder chegar a un acordo. Polo tanto, eu creo que hai que dar un seguimento diario a un proxecto como é o do polígono industrial. Hai que agradecer o esforzo titánico que están a facer dende a Asociación de Empresarios que están tomando un pouco a delanteira e facendo ese traballo de xestión que non está a facer o goberno municipal. Boas novas para a comarca do Salnés. A partires do 1 de agosto reabrirá o punto de información turística que a Deputación de Pontevedra tiña no Mosteiro da Armenteira. A medida será posible grazas a un convenio entre a Administración Provincial e a Arquidiocese de Santiago de Compostela. Para xa anunciar de que volvemos a ter este punto de información turística despois de acadar un acordo co Arcebispado para poder visitar este mosteiro de Armenteira. Considerábamos que non podíamos prescindir de ter aquí un punto de información turística, por canto Armenteira e o seu mosteiro é un dos referentes turísticos da nosa comarca. Cada día pasan por aquí moitísimas persoas ao final do ano milleiros e que evidentemente necesitan ter información de todos os recursos que poden visitar a nosa comarca. No marco deste convenio asinado tamén coa comunidade de irmás cistercienses do Mosteiro de Santa María da Armenteira, cedese á Deputación un espazo de 12 metros cadrados para acoller o servizo de información turística. Este punto estará operativo ata o vindeiro 30 de setembro. Deste xeito queda garantida a prestación do servizo tanto para peregrinos como para o público xeral durante o período de maior afluencia de visitantes. Ademais, a Deputación está a traballar nunha solución a longo prazo que suporá a firma dun novo convenio no que ademais da Arquidiocese participará tamén o Concello de Meis. Así, a partires do 1 de agosto, o horario de atención do punto de información turística no Mosteiro da Armenteira será de mércores a sábado de 10:30 a 1:30 en quenda de mañá e de 4:30 a 8 en quenda de tarde. Os domingos e festivos será de 11 a 2 do mediodía.
O director xeral de Comercio e Consumo, Gabriel Alén, visitou esta mañá a Praza de Abastos de Noia para comprobar de primeira man as melloras realizadas nas instalacións. A actuación financiada pola Xunta contou cun investimento de máis de €500 millón. As obras levadas a cabo consistiron na rehabilitación do inmoble, mantendo a súa morfoloxía e o seu uso como mercado permanente, reordenando o espazo comercial para unha mellor organización de cara aos usuarios. O proxecto completouse tamén con outras actuacións como a mellora da accesibilidade do edificio, dotando dun ascensor que comunica a planta baixa e a primeira e a incorporación de novos servizos como de consigna e almacéns, entre outras utilidades. Toda unha serie de melloras que lle permitirán próximamente iniciar a tramitación para adherirse ao selo de mercado excelente. Balance máis que positivo do Programa Integrado de Emprego de Amicos. Máis da metade das participantes xa accederon a un posto de traballo. Así o destacaron os responsables da entidade no acto celebrado esta mañá no Auditorio de Ribeira para dar a coñecer os detalles desta iniciativa que combina formación teórica e práctica para favorecer o acceso ao mercado laboral das mulleres con dificultades. Son moitos os programas que ten en marcha Amicos en materia de formación laboral, pero, sen dúbida, entre os máis especiais, destaca o Programa Integrado de Emprego dirixido a desempregadas da comarca do Barbanza e o Programa Pioneiras, para fomentar a inclusión de mulleres con discapacidade que residen no rural. A entidade organizou un acto no Auditorio de Ribeira para dar a coñecer estas iniciativas e facer balance do máis positivo, posto que superan as porcentaxes de inserción previstas. Sobre todo, para dous dos proxectos máis importantes que temos este ano en materia de empleo. Un é o Programa Integrado de Empleo, no que máis de 120 persoas participan en accións de formación e orientación, e das cales, a día de hoxe, máis de 60 han encontrado empleo ou han estado contratadas en algún tempo. E despois está o Programa Pioneiros da Alianza Europea polas Mulleres, no cal máis de 100 mulleres con discapacidade están en situación de formación e máis de 20 se han encontrado emprego. No que respecta ao PIE, que xa vai pola súa cuarta edición, compónse de 4 itinerarios formativos: comercio, almacén e industria, formación transversal e limpeza. Ademais dos contidos teóricos, as alumnas realizan prácticas en diversas empresas da comarca. Contan co apoio das administracións a nivel local e autonómico que buscan fomentar a igualdade de oportunidades no eido laboral dende unha perspectiva de xénero. O Programa Integrado de Emprego, que financia a Xunta de Galicia con importe total das dúas anualidades de 220.000 euros e que coa financiación queda en 252.000 euros que permiten que un grupo de 100 personas poda acceder a un conxunto de actividades que lle permiten recibir formación para o emprego e ademais facer prácticas nun sector que logo lles permitirá manterse nun traballo organizado. Son programas que informan, asesoran e axudan para buscar empleo. Ademais, fanno desde a búsqueda de empleo desde unha perspectiva de xénero, involucrándose moito sobre todo no colectivo de mulleres que non poden conciliar moitas veces o seu traballo co cuidado dos fillos, incluso co cuidado de persoas maiores que podan ter na casa. Entonces creo que esta é unha oportunidade tamén para que as persoas con baixa cualificación profesional podan acceder a traballos. Facemos unha pausa para a publicidade e voltamos de contado. A Bienal de Arte de Pontevedra xa ten imaxe renovada. O vicepresidente da Deputación presentou esta mañá o logo que acompañará as vindeiras edicións deste importante evento cultural. A de 2025 será a 32ª. Presentamos una imagen renovadora de lo que será el mayor evento cultural que se ha hecho nunca hasta ahora en Pontevedra. Quiero decir que la recuperación de la Bienal para Pontevedra va a poner a Pontevedra en el mapa, no solo en el mapa cultural a nivel nacional e internacional, porque va a ser una Bienal realmente potente y realmente la que todos los pontevedreses nos vamos a sentir orgullosos, sino que además va a tener un retorno económico y eso es lo que buscamos.
A nova imaxe está inspirada, explicou Domínguez, nas caixas nas que se transportan as obras de arte, un símbolo dixo de movemento, intercambio e conexión internacional. O deseño foi realizado polo equipo de comunicación da propia Deputación. A 32ª edición da Bienal de Arte de Pontevedra regresará á cidade despois de 15 anos, no 2025. Celebrarase entre o 15 de xuño e o 30 de setembro en diferentes espazos do municipio. Baixo o título Volver a ser humanos ante a dor dos demais, pretende situar a Pontevedra como epicentro da arte contemporánea, atraer artistas e visitantes de todo o mundo, presentar propostas artísticas innovadoras e integrar a cidade no evento, fomentando a participación de toda a veciñanza. Máis de 20 establecementos participarán na Feira de Oportunidades Vía Mare, que se celebrará en Ribeira entre o 9 e o 11 de agosto. Comerciantes do sector textil, calzado, decoración ou complementos ofrecerán os seus produtos con interesantes descontos para liquidar o stock da tempada. 23 jaimas instalaránse na Avenida do Malecón para albergar a 19ª edición da Feira Vía Mar Stock. Abrirá as súas portas o venres 9 ás 11 da mañá, en horario ininterrompido ata as 10 da noite. Así, durante toda a fin de semana, a excepción do sábado, no que se adianta a apertura unha hora. O obxectivo da Asociación de Empresarios de Ribeira con esta feira é dar saída aos excedentes de mercadoría ao fin de tempada. Para nós, seguimos apostando polo comercio local, seguimos apostando para que estas iniciativas a nivel de comarca do Barbanza, para poder que o pequeno comercio recupere unha inversión económica moi importante para afrontar as novas temporadas. Desde a asociación nos seguimos traballando e en este caso en concreto darlle as gracias á Xunta de Galicia, a implicación que ten tamén con esta asociación para levar esta feria a cabo. A feira contribúe ademais a dinamizar o comercio e a hostalería local cun evento polo que calculan poden pasar ata 9.000 persoas. Sabemos que é unha feira tremendamente populosa, é dicir, moi exitosa, porque por cada establecemento pasan dúcias e dúcias e dúcias de persoas cada día ao longo dos seus 3 días que se celebra. Ademais, como ben dicía o presidente dos empresarios, non só redunda nun beneficio económico para as propias tendas que ali se instalan, 23 establecementos este ano, senón tamén que redunda nun beneficio para a hostelería e, por suposto, para todo o Concello de Ribeira polo dinamismo económico e social que xera esta feira ao seu redor, non? O Colexio Rural Agrupado de Lois, no Concello de Ribadumia, acolle estes días un obradoiro de robótica para a cativada. A actividade impulsada dende a Mancomunidade do Salnés enmárcase nas escolas de verán e ludotecas da comarca. Tras o seu paso por Ribadumia estarán nos concellos de Meis, Meaño e a Illa de Arousa para chegar aos máis cativos ás novas tecnoloxías. O mundo da robótica e das novas tecnoloxías protagoniza dende hoxe a Escola de Verán do Concello de Ribadumia. Os nenos e as nenas, a verdad que están moi a gusto e vemos que nos están, de alguma maneira pedindo cada vez máis o mundo da robótica, das novas tecnoloxías. E para nós iso é gratificante que dentro do Concello de Ribadumia se lle poida dar precisamente esa formación en canto á robótica e as novas tecnoloxías. É algo fundamental, sobre todo para o futuro dos nosos nenos e nenas e sobre todo nestas edades. O éxito deste tipo de actividades é innegable. A cativada aprende o tempo que se divirte, relacionándose cun mundo cada vez máis presente no noso día a día. O noso tipo de formación, dunha introdución sempre lúdica, creativa, o que son as disciplinas como a robótica, a programación, o diseño e impresión 3D, e o que se trata é deso, que os rapaces mentras xogan tamén aprendan e sobre todo descubran os pilares básicos destas tecnoloxías e que tamén aprendan a percibir un pouco a tecnoloxía desde o punto de vista de creadores, non de simples consumidores. Cuando conectas el Bluetooth tenemos unas instrucciones para hacerlo, nos lo pone en la tablet, luego lo hicimos y luego lo programamos para que pudiese andar, le pusimos una cara y se puede hacer muchas cosas con él. No futuro podemos crear robots para, por exemplo, podemos crear robots para axudarnos no día a día. Por exemplo, se hai alguén que quere, que trabaxa na casa e quere facer, por exemplo, unha casa, pode facer un robot, crear un robot para que le axude.
Trátase dunha acción que nace da colaboración entre administracións. Dunha banda, o Concello organiza a ludoteca, da outra, a Mancomunidade do Salnés impulsa esta formación que está financiada cunha achega do Ministerio para a Transición Ecolóxica. O momento é agora, cando son pequenos, despertar esa pasión, non? Por a robótica, pola impresión 3D, por todo este mundo que, bueno, para nós que somos un pouco máis maiores, nos costa máis aproximarnos a eles, pero para eles é algo que lles motiva e que será imprescindible no futuro. Tras o seu paso polo Concello de Ribadumia, os talleres de robótica realizaránse tamén nas escolas de verán e ludotecas dos municipios de Meis, Meaño e a Illa de Arousa. Cambados conta as horas para o arranque da festa do Albariño, unha cita na que a hostalería local ten tamén moito que dicir. Este ano o sector puxo en marcha unha iniciativa para reducir o uso de plástico, un vaso reutilizable que se entregará nas barras dos locais participantes. Son ao redor de 25 establecementos os que contarán con estes vasos. A organización dispuxo unha media de 20.000 por local. Que a día de hoxe temos que cuidar o noso planeta e unha das mellores formas é empezar a reducir o plástico tanto nas nosas calles como nos nosos mares como nos nosos montes. E tendo un vaso reutilizable como este mesmo pode ser, é unha pequena forma de axudar. O sistema de cobros é cando vayamos pola barra vaise pagar €1 polo vaso, ese euro non é retornable, pero sempre que veñas co vaso non se che vai a cobrar o euro a máis. Entón, é como unha pequena forma de incentivar que como o vaso non é gratis, a xente non o vai tirar, polo cal as rúas deberían acabar menos ensuciadas. A parroquia boirense de Abanqueiro recupera esta fin de semana a súa tradicional Romaría de Exipto, cun completo programa de actividades organizado pola Comisión de Festas de Exipto. A cita, que se desenvolverá do venres ao domingo, conta coa colaboración do Concello. Despois de varios anos en celebrarse, Abanqueiro recupera a súa tradicional Romaría de Exipto, grazas ao empeño dunha renovada comisión, que puxo todo o seu traballo e esforzo para que a cita volvera a celebrarse co esplendor de antano. O cartel verase ampliado de 1 a 3 días, dende o venres 2 ao domingo 4, con múltiples actividades, mesturando a parte lúdica cos oficios relixiosos. Empezamos o venres coas misas, coa subida dos santos, e temos tamén un espectáculo para rapaces e un concertiño. Logo xa pasamos ao sábado, o sábado tamén vamos a ter algunha que outra misa, vamos a ter uns puestos, un mercado ecolóxico. O máis importante vai a ser que tenemos unha sardiñada e unha mexilloada que estades convidados a participar. Tamén vamos a ter algún que outro concertiño, un partido de solteiros contra casados e máis cousas. E á noite pois xa teremos a verbena tradicional coa orquesta Estrella Mar e co dúo Charada. Despois tamén vamos a ter un par de DJs. O día grande, o domingo, celebrarase a tradicional procesión e posteriormente a afamada Romaría Popular. E o domingo xa empezamos coa romería tradicional. Tamén temos misas cada hora e despois ao mediodía vamos a ter unha sesión vermú moi interesante con Bafana. Dende o Concello que colabora na organización fan unha chamada a asistir á festa. Nós estamos moi ilusionados de que se sigan celebrando as festas tradicionais das nosas parroquias. Dito isto, animar a todos os veciños e as veciñas de Boiro que se acerquen o día 2, 3 e 4 de agosto á Romería de Exipto, e tamén aos veciños e veciñas da contorna e, como non, a todos os turistas que nos acompañan estes días. O torneo de baloncesto en Cestarrías volve en setembro coa súa 9ª edición e repite por segundo ano consecutivo en Pontevedra. Será os días 13 e 14 no pabillón municipal. Hoxe presentouse o cartel definitivo. Os dous equipos galegos máis importantes da actualidade, o Breogán e o Básquet Coruña, súmanse dous conxuntos punteiros a nivel estatal e europeo, o Valencia Básquet e o AS Mónaco. As entradas irán a venda o vindeiro 1 de agosto con prezos axustados. Nos pensamos que esta para Pontevedra é unha oportunidade única, non só para Pontevedra, penso que para toda a provincia e para o baloncesto galego, porque que un equipo como os equipos do máximo nivel galego pois teñan a oportunidade de medirse a un Mónaco,
O Valencia só van a facer durante a temporada, pero un Mónaco ou xogan Euroliga ou non poden xogar contra eles. Xogar Euroliga, estamos falando de cousas a día de hoxe que son inaccesibles para o baloncesto galego. Para Pontevedra pois é un placer poder contar con este evento deportivo, poder contar con mellor baloncesto de mellor nivel para disfrute tanto da cidadanía como dos aficionados ao baloncesto. Temos, pois, como xa se dixo aquí, o mellor baloncesto a nivel nacional, estatal e europeo, así que unha gran honra poder disfrutar deste evento. Ata aquí chegou a edición de hoxe das Novas do Día. A actualidade volve mañá, Canal Rías Baixas, a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.